Moi boas tardes a todo o mundo En primeiro lugar, quero dar as grazas a CIGA Por o seu convite para estar eu aquí representación do meu sindicato eh, Quero falar brevemente En primeiro momento eh, Sobre a situación que enfrontamos E os desafíos que enfrontamos Nestes, en nestes tempos de COVID eh, Gostaríame tamén falar un pouco Sobre o noso país, eh, Palestina eh, Que, como saben Continúa baixo a ocupación de Israel eh, Temos eh, fontes limitadas De recursos económicos e os nosos eh, os fontes e os nosos recursos son unha mestura de impostos que veñen de Israel e tamén de doazóns, eh, doazóns de outros países, procedentes de outros países. Entón, non somos un país industrial ou agrícola. Eh, a maior parte das persoas están baixo o limiar da pobreza eh, do povo palestino. O que aconteceu eh, como consecuencia da covid eh, pois é que moitos traballadores eh, como que non traballan, deixaron de traballar ou permitiouse que deixasen de traballar ou se estableceron unha serie de artes, poderemos decir. Eh a nosa eh, o sindicato noso pois non estaba, podemos decir, eh non se estaba falando sobre a cuestión da vacinación, eh, eh o importante é que a xente teña alimentos para eh, dar de comer aos seus fillos. Eh e esta é eh, a, a nosa prioridade foi a nosa prioridade durante a situación pandémica durante a pandemia eh, entón de forma especial o noso goberno podemos decir que o que fixo pois foi eh, non tomar medidas eh, relativas a COVID como tal eh, o que acontece é que moitas empresas pois pecharon eh pois eh, non había traballo por tanto de xeito que a nosa prioridade era eh ofrecer alimentos ás familias eh o noso orzamento que é pequeno pois foi gastado eh, na súa totalidade nesa cuestión eh, poisis eh, paquetes de alimentos que enviábamos ás familias aos traballadores que non estaban traballando que entraban dentro de artes o equivalente dos artes isto é o problema principal eh, eh, despois diso eh, pasou a ser moi difícil que eh, puidésemos nos... Eh, eh, pensando simplemente en como ofrecer alimentos a, a, a xente. O único que facíamos realmente, o que nos ocupaba, eh, vale, esta cuestión da vacinación, pero o oh primeiro, como digo, era o alimento, ¿no? Para poder alimentar os fillos, E isto era, como digo, unha situación bastante desastrosa né? Eh, en canto a a, a situación e a, ao traballo que temos que facer para xestionala. O segundo reto, eh, este sería o primeiro desafíos es que nos eh, tivemos que enfrontar e que nos deu moito traballo, eh, pero o segundo reto que me gustaría aquí colocar sobre a mesa é que eh pois, eh, vale, temos que facer fronte a discriminación que se levaba a cabo por parte das empresas, todos os empregadores que eh, eh implementaban pois pues, eh, unha discriminación contra as mulleres. As mulleres, as familias, moitos casos dependen das mulleres, ou pasaron a ser dependentes das mulleres, porque cada empresa o que intentou facer foi limitar as horas eh, das eh, traballadoras eh, antes de, primeiro antes do que os traballadores. ou sea, os traballadores deixan de traballar e as mulleres limitanse as horas das traballadoras este eh, vería sendo o reto segundo que temos o eh, grande reto que temos eh, eh, entón, neste período os eh, empregadores os donos das empresas pois resulta que non durante ese período oh, de pandemia non fan nada oh, non teñen cartos eh, queixanse desa de situación desastrosa, por tanto, o noso desafío pasou a ser que facer e como gestionar a situación. Eh, estas dúas eh, cuestións, pois, pues, como digo, eh, eh, ocuparon gran parte do noso tempo e podemos falar de que é a primeira vez na miña vida en que dicimos que, que, que tivemos que escoller entre eh, dúas cuestións e ver cal era máis importante a saúde ou, ou os alimentos e concluímos que os alimentos son máis importantes ter algo que levarse a boca é máis importante as Mulleres poden pensar vale sobre a saúde súa ou dos seus fillos, pero o principal é alimentar os seus fillos e ao mesmo con os traballadores. Eh, o fundamental é poder alimentar os fillos e eu tive ocasión de pois vale eh, observar e, de, e ver como é así. Primeiro, os alimentos, eh, recibimos unha serie de doazóns, aceptamos unha serie de doazóns eh, que chegan ao no noso país, eh, e despois dunha serie de meses poderemos decir que eh, unha vez cando empezamos a ter vacina, pois pues, eh, eh, tamén é a través de doazóns. Bueno, e un pouco brevemente, eh, era o que quería comentar, non quero repetir eh, pois eh, cousas eh, que xa se comentaron e cousas que son pois pues, eh, problemas comuns no noso país. Estes son os dous retos problemas que nos aflixiron no noso país durante este período pandémico así que nada, moitas grazas a todo o mundo pola atención e moitas grazas a CIGA en concreto Por representado hoxe aquí polo seu secretario xeral e eh, mm, aquí teño un presente un pequeno presente do, de parte da, do noso sindicato porque sempre se lembran de nós, sempre nos convidan a participar neste tipo de eh, acontecimentos, entón queremos aquí facerlle entrega deste presente Moitas grazas moitas grazas a todo o mundo Y espero que todos tengan un fantástico seminario y Congreso. Gracias.